Que tal, señoras e señores? Son as 6:27 minutos. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Como todos os días estamos aquí cociñando para todos vostedes, e xa sabedes que as receitas é cousa vosa. Da xente que está na casa que nos envía receitas o arroba a voltas co prato en Instagram, Lembro-vos, arroba a voltas co prato, por favor. As receitas son cousa vosa, dicía, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Oh! Como a ti, Xa te paro eu. Ben lanzada, É que tes demasiada forza, Begoña. Teño moita forza, Sí. Estuve entrenando toda a semana para vir a aplaudirche. No, digo eu, ti é demais de que apañas as castañas, tes restaurantes, tal, non sei que, ti picas a leña. No, Non Non suelo picar a leña. Vostés me pinte de picar a leña. non me gusta. Ya as castañas tampouco te me gustan No, moito. gustache E cobralas. as patatas tampouco me gustan. No, claro, gustache cobralas. A min gusta o tomate e o pemento, ir collendo, sí. Xa. Xulio, ti picas leña? No, É que agora para inverno fai falta, no, que eu teño calefacción de gas. Tes calefacción de gas. Bueno, non te engañaches, Sí? E non contabas. No. Porque a señora era un pouco, bueno, a ver. Sí, Un pouco dixo, bueno, ao final, pam, deu. Sí, eu xe igual. Sí. Sí, home, sí. Bueno, imos ver que cociñamos, señores e señores, imos ver que nos trae Margarita de Abegondo. Chámame Margarita, son do Concello de Abegondo. Como estamos próximos a estas fechas navideñas, coliflor con bacalao, e collemos unha pota que sea un pouquiño grandiña, a que estos ingredientes cozan 10-12 minutos. Engadimos o bacalao. Por outra parte, poñemos o refrito, xa, imos poñendo por encima a todos os ingredientes que tiñamos na pota, e xa vamos movendo a pota a modiño, que se vai mezclando como 5 minutos máis. Espero que vos animedes a facela. Agradecemos a todos que aprovedes. Como? Este o bacalao está a coliflor, para que non te líes. Sempre digo unha cousa, como nos gusta? En Galicia o bacalao. E como nos gusta? En Galicia a coliflor. Encántanos en Galicia tanto o bacallau como a coliflor. Ademais, como dicía a nosa convidada, é un prato moi típico do Nadal e da Noiteboa, non? A meu sogro hai que facerlo, fagamos o que fagamos, el ten que ter o bacalao con coliflor. Ti tamén tes unha cruz con teu sogro e con teu pai, tes unha cruz, Sí, eu con... Todos os días tes ou cociña ou non sei que. Teño máis cruces, Pero bueno, di que lle gusta Non, moito. gustalle moito, sí. Sí? Sí, a nos, eu, por exemplo, en Noiteboa nos gustanos moito o bacalao con piperradas e ao forno, con cebola, pemento roxo, pemento verde e tal. El comeo, pero se yo faz con coliflor prefiere. Ah, amigo, neste caso, hoxe, que vas facer? Vas facer caso á convidada ou vas facer de Sí, Xulio? vou facer bacalao con coliflor. Pero vou dar unha voltiña. O pero de toda a vida, non? De Xulio, vale. Entón vou facer unha cremiña de coliflor e vou facer un bacalao confitado. Vale. Unha maneira diferente cos mesmos ingredientes para que, pues, para dar unha idea para estas festas, sí. Vale. E a nosa querida Begoña do lugar de Verín onde os bacallaos saltan polas aldeas. Eu vou ganar porque constantemente. traigo un plato. Pero que flipas. Vale. Chulísimo. Vaya risa. Claro que me dá de verte. Pois mira, vou facer un bacalao a forno, pero vou facer unha salsa moi interesante que é parecida a unha maonesa, pero sin ovo. Vale, e vai levar almendras. Unha salsa de amendo. Unha salsa de amêndoas. E vou usar tamén a coliflor, pero vou usar dunha maneira un poquinho diferente. Bueno, pois mira, vamos cociñar, Xulio, colla a túa coliflor e marcha daqui que eu quedo con Begoña. Colla que Dache queiras. igual, non? Colla que queiras, mira que vas sobre Colla que queiras. Me gusta, vas sobre iso. Veña, contame, como vas? Pois mira, o primeiro que fago é encender o lume. No, o primeiro que farás será desalgar o bacallau. Mira, por si hai que desalgar o bacalao, Claro. hai que probalo. Mira, eu fago así. Para, que vas facer? Espera. Collo un cachiño así do centro e probo colles? así. O bacalao está salgado. Está perfecto. Pero Para saber... A ver, espera. Estarme dicindo ti xa desalgaches o bacallau. Sí. Entón, unha vez que o desalgaches, próbalo así. Hai que probalo. Colles Porque un moitas cacho. veces dicen, ai, é que parece que me quedei un pouco... Vai a probar, que probe. A mí falle falta outra auga e tal. Pois o máis importante é probalo. Entón, o que faz? Colles así do centro dunha peza, colles un cachiño, así, e mételo. Que está salado ou soso, pois xa o sabes. Ah, amiga. Eu teño un truco. Se me está salado, bote un pouco de gaseosa con auga Como? e de sala cagando leche. Sí, Si está salgado, bótalo. O sea, si está salgado, un pouco bótalo salgado, en gaseosa con un pouco auga. Un pouco de gaseosa en auga fría, hai que desalgalo sempre en auga fría. Sí. 48 horas, 72, depende do bacallau, depende do tempo que leve de sal. Entón, por iso eu sempre recomendo, hai que probalo. Porque senón non sabemos. Do a voltas co prato. Se tes problemas co salgado do teu, co desalgado do teu bacallau, gaseosa Na auga. e auga. Xa está. E xa te sale antes. Xa está.
xa che sale. Moitas veces hai veces que ao mellor ten algunha parte que ao mellor está un pouco amarela, cando son follas grandes. Un pouquiño de leite tamén, a sacalle ese amarelo da folla. Vale, que trucos, aprendemos con Begoña na voltas co prato. Veña, comezamos, que tes por aí? Mira, eu vou usar unha salsa de amêndoa, entón, o que vou facer para pasar o bacallao, vou usar fariña de amêndoa con fariña de trigo, así un pouquiño mezclada. Vale. E o que vou facer é pasalo por esta fariña. Como xa ten auga, o bacallao... Xa lle queda pegado. Xa lle queda pegado, ves? Vale. Así. Eso é xa directamente tíralo así a tixola, non? Sí, porque non nos fai falta sal, non lle fai falta. Claro. Especia, non lle vou botar ningunha neste caso. Entón é como unha mestura de fariñas, non? É unha Utilizas exactamente. a fariña de amendo, que é un pouquiño máis grosa, gordiña, é o que fai a darlle ese crocante, que tamén quedalle moi ben. Gústame. E tes así algún truco máis? Quer dicir, como é o habitual para desalgalo en Verín, por exemplo? Como facedes vos? Auga, simplemente auga corrente? Ao mellor é auga corrente. Sí, se tes un pilón... Hombre, se tes un pilón, maravilla. Claro. E despois, se tes un sitio onde corra auga, pos as pezas ali e deixas que corra. Aí desalgache antes, non necesitas 2 ou 3 días, non? Non, aí desalga antes. O mellor polo, hoxe á tarde, para mañá xa che está. Amiga. Vale. Bueno, vamos a preguntar tamén a Xulio a ver como desalga el o bacallao, como desalgan en Silleda, Xulio? Pois mira, se a miña sogra, como di Begoña. Con agua corrente. Ten unha pía con agua correndo, eso, pono pola noite, de víspera, e o día seguinte a mañá xa cociñamos. Está perfecto, Eso podía ser problemático antes, cando a xente tornaba auga, ti imagina que posa desalgar o bacallao, e ven o veciño, e queda sin bacallao e sin auga. E despois tes que ir xunto ao veciño. Claro, e partir os dentes. Bueno, mira, eu teño aquí aceite, allo, un poquinho de cebola e a coliflor cruda. Cruda de todo? Cruda de todo, troceína e boteína aquí, porque quero refogala para que agarre un pouquiño e utilizar ese sabor aí. Isto é un pouco novedoso, non podemos dicir, de utilizar a cebola, a coliflor crúa. En vez de cocela primeiro, eu vou a cocer despois. Primeiro refogoa e despois cozo, e despois ímola a cocer. Bueno, pois se hai xente na casa que cociña a coliflor así, que nos chame, que nos comente. Tamén se hai alguén que desalga dunha maneira distinta o bacallao, chamádenos, por favor, tedes aí o número do programa, queremos saber como desalgades, como cociñades vos o bacallao e a coliflor tamén, por suposto, tedes o número da Voltas co Prato. E recordade que todos os días da semana, Xulio, sorteamos 50 euros primeiro. Non sorteamos. E 50 despois. Regalamos. Damos 50 euros primeiro e 50 despois. Así que moi atentos ao Voltas co Prato. Voume cortar. Non te cortes, non, ti atendote. Bueno, mira, por outro lado... Arrecende muitísimo xa, Sí, porque ves, xa empeza a agarrar aí o douradiño. Buah. Que é o que queríamos, porque eso dalle sabor, caramelizado azúcar da... Cheira moi ben, é verdade, Entón agora vamos a botar, vamos a cubrir xa de auga. Claro, entón agora xa empezas a cocela. Claro, pero primeiro xa refogamos un poquinho, pero ves, xa ten un cortiño colle unha cor, que supoño que verán agora a xente na casa, colle unha cor, a auga, xa un pouco máis oscura, non? A ver, esta é unha idea diferente para a noite boa, pois que, por exemplo, desta maneira tamén tampouco cheira tan fuerte a coliflor. Xa, porque a coliflor, o punto negativo que podemos decir que ten é ese arome forte. Bueno, vamos a botar un poquinho de pataca para que nos axude despois a ligar o puré. Vale. En trociños pequenos, a coliflor, como ves, está en trociños grandes, pero para que se nos coza a vez, botamos a pataca en trociños pequenos. Porque levalle máis tempo, entendo, non? Vale. Un pouquinho, non fai falta un cuarto de pataca, máis ou menos. Moi ben. Vale, e aquí teño aceite de oliva, que vamos a poñer a lume fuerte. A tope. A tope de lume. E vamos a botar allo. Laminado. Vamos a confitar o bacallao. E de aquí, despois, é unha puntiña de guindilla. Unha guindilla. Vale. Tan pronto empezan a ferver os allos, vamos a sumergir ali o bacalao e vamos a baixar o lume ao mínimo. Espera, atención á xente da casa, porque mirade a cantidade de aceite que puxo, Claro. Puxo moitísimo aceite nese cazo, está de lo vendo aí. Medio cazo, case, Eso é. Despois vamos a sacar o bacalao de aí, que vai estar cocidiño a lume manso nese aceite, e vamos a aproveitar a gelatina e partes de aceite para facer un pilpil super sinxelo nun minuto. O sea, pinta ben, Que lle liga a calquera, Pinta moi ben, Xulio, pilpil pinta moi para ben. acompañar. Bueno, Esto é prato vencedor, non? ven con almendras, Begoña, non sei aquí. Non sei. Amendoas po bacallao, amendoas pa coliflor. Imos ver que é o que opina a nosa convidada de hoxe. A ver que lle parecen as receitas. Imos chamar a Margarita de Abegondo. Un aplauso para ela. Hola, Margarita. Boas tardes. Que tal, como estás? Ben. Ben, así que eres moi de bacallao. Pois sí, encántame, gusta. Facedelo en Nadal ou noite boa? Sí, e nos facemos. E ti falo con coliflor normal ou como... Con coliflor. Vale, pois vamos ver o de Begoña, porque Begoña xa está marchando. Mira, fíxate, vente. Mira. Estou marchando xa. Mira ese bacallao xa.
Que rico. Que che conta ela como fixo o do bacallao, porque o do bacallao a min gustoume moito. Mira que posta. Sí. Maravillosa. Pois nada, o que fixen foi solamente enfariñala, unha Pero mezcla con de... fariña de amêndoa Fariña tamén. de amêndoa e fariña normal, Sí, sí. fariña de trigo. E simplemente estou pasando un pouquiño a plancha con un pouquiño de aceite. E aquí teño para facer a miña salsa, que é un pouco de aceite, aceite de xirasol con amêndoas. Que vamos facer? Vamos facer unha salsa. A porcentaxe son 100 gramos de aceite por 200 de leite. Vale, ten que haber o dobre de leite O dobre de leite que de que de aceite. aceite. Esta podese facer con un montón de cousas. Hoxe elixen as almendras porque a min gustame moito como lle quedan ao bacallao. Moi ben. Pero bueno, podes usar cualquier que Sí, como sí, queres sí. usar romero ou que sea. E digo eu, Bego, estou vendo Dime. que o aceite aquí decías que eran 100, non? Pero teñe que cubrir as amêndoas. Sí. Porque vexo que estás cubertas de todo, non? Teño as cubertas de Entendo que todo. o aceite ten que cubrilas. Sí, sí, teñense que poñer douradas. Ahora isto xa está apagado. Vale, Están aí vale. repousando hasta que se coñan. E este bacalao agora vamos a meter ao forno para que se nos termine así un poquinho de facer. E dentro dun ratiño vamos a poñer a salsiña de amêndoas para que termine de gratiñar. Vale meter oro no forno xa? Sí. Agora mesmo? Cando queiras. Queres botarlle unha mão? Vale, sí, sí, Pois sí. abre, por favor, Margarita, abre o forno ti. Vamos. Abre o forno Aquí. do Voltas Comprado. Tempo e temperatura, Begoña. Pois agora sobre uns 6 minutiños lle vamos a dar. 6 minutiños. Para despois agregarlle a salsa. Escoitaches o que che sou aí. Pareceme ben. Vale, chi. Sí. Vale, chojalo. Ojalo da Voltas Vale, Comprado. mojalo. Aí está, ojalo da Voltas Comprado. Margarita, vamos ver, mentras tanto, de Xulio. Porque Xulio fai dunha maneira distinta. Moi ben, Eu teño aquí Xulio. o aceite de oliva, o allo e a guindilla. E agora, como ves que xa ferve todo, vamos a meter Aí vai. a posta do bacalao, que está sin espiña, Coces pero no aceite. a espiña teño aquí. Entón vamos a botar, por qué? Porque a espiña e a piel é a que nos vai aportar esa gelatina que nos fai falta para que despois nos ligue e baixámolo. Para que teña un fervor moi suave. Amigo. Eso nada, en 10 minutinhos vai estar feito. Moi ben. Vale. Pois, Margarita, vendo así a situación, como ves as dúas receitas? Son receitas potentes, Creo que van a estar Boas. moi ricos. Sí, que Va a estar se moi tiveras rico. que apostar agora mesmo comigo 5 euros, quen crees que vai gañar? Cal crees que vai estar máis rica? Eu que sei, isto habría que probar. No, xa, de eso se trata o programa, de probar. Claro, non. Non te arriscas. Pero bueno, este gústame porque está aí xa no aceite jugosiño. O de Begoña gústame, as amêndoas, tamén lle van a aportar co leite moito sabor. Bueno, a ver como vai. Entonces, poden estar interesantes, Pois vouche ter que pedir que te sentes na zona de sufridores. Vale, pois ali me sento. Dame un Vale, aplauso a Margarita vale, de Begondo, vale. que está con nós, con a Voltas Comprado, e teno merecidísimo. Mentras tanto, voulle contar 4 cousiñas Ai, a Galicia sobre o bacallao, porque o bacallao é de augas frías, xa o sabemos, pero ese nunca foi un problema para os pesqueiros galegos, que dende hai centos de anos foron na súa procura tan ao norte como fixo falta, por exemplo, Terranova, Noruega ou Islandia. Traballo duro, donde os haxe, non como a mí, que mira, estou aquí presentado tranquilamente. No seu tempo, era moi abundante e tamén moi popular en Galicia, tanto que chegamos a importalo fresco para salgalo e curalo. Hoxe en día, ainda o temos vencellado a importantes festas do noso calendario, na cena de Noiteboa, con coliflor ou repolo, ou pola Coresma, por exemplo, na famosa potaxe de vixilia, unha delicia donde as haxa. Sobre estas fermosas pezas sempre é importante recordar un par de cousas. Hainas que desalgar ben, entre 48 e 72 horas, cambiándolle a auga, que debe estar sempre moi fría, entre 2 ou 3 veces polo menos, Con iso as nosas receitas, eu creo que ides triunfar nesta noite boa. Facédeme caso, Guiádevos por min que triunfaredes, ou non, Xulio? Hombre, ben Ves, seguro. Si me fan caso a min cunha Sí, receita. se fa caso a ti con a receita, triunfan fijo. A ver, Pois mira, de xa que va era por auga. de que era ese cremiño? Allo, aceite, cebola, coliflor e un poquinho de pataca. Xa, vale, pois, quen fai crema de coliflor para era acompañar o bacallao? Quen? Xulio Mato. Xulio, quen fai crema de coliflor para acompañar o seu bacallao? Eu, Xulio Mato. 50 euros en xogo, poden vostedes chamar xa ao Voltas Comprado e levar 50 euriños para comprar bacallao e coliflor para a cea de noite boa, xa sabes. Non? Sí. É así. Bueno, pues Como mira. vai? O xa casi está, vamos a deixar porque apaguei antes para Vale. que non se me pasara. E agora, tan pronto ferva, xa vamos triturar. Entón, xa Vale a vamos fer- triturar Vamos a triturar ca turmis. Ca batedora, non co batedora. O bacallao, como ves, sigue, pero mira, ves estas burbujiñas que ten por aquí? Sí. Todo isto xa É é a gelatina. xelatina. Xa é a xelatina que está soltando. Amigo, vale. Que a verdade que é unha peza moi boa. Mira, ve, todo iso que ferve é a Vale, xelatina vale. que nos vai axudar
E canto tempo ten que estar aí cocéndose? Uns 10 minutiños. 10 minutiños, Sí. vale. Sí, porque é un lomo bastante bo. Deixamos que se coce e vamos con Begoña. Moi ben. Que vexo que está aí relando, mira como rela. A reladora... Mira, Está relando coliflor. sí, Que diso? porque vou facer un cuscús de coliflor. Que? Un cuscús de coliflor. Nunca comiche sopa cuscús? Estás moi innovador Pon hoxe, cuscús en Sí, na sí. sopa, sí. Ah, pequeniña esta. A ver, Mira que ben queda, relalle. mira. Mira que chula. Parece queixo relado, Sí, está verdad? moi guai. Cociñase moi rápido. Claro, Está moi claro. guai para acompañar o bacalao, vai quedar super chulo. Entendo que a tela así relada cociñase o que diste moito antes. Cociñase moito antes, sí. Vale. E tamén elimínase tamén un poquinho ese olor fuerte, a mellor que tendo unha cocción un poquinho máis larga. Entón, eu creo que con isto vai nos chegar. Escoita, tes que a xente na casa ten que flipar, non? Se lle faz unha... Que é isto? Home. Non, é coliflor relada. Este está super chulo porque é moi fácil e agora para Nadal, pois Claro. quedamos ben. Coliflor relada, Vouche facer a salsa. Vale, veña. Dalle. Vamos allá. Como vai? Un pouco de sal Un pouco de sal, veña. e agora vamos a enchufar a máquina. Vades bater os dous aves? Este é o sueño, o teu sueño. Sí, no, o meu no, o da xente de son Mira, deste son programa. 30 segundos, mira. Aí está. Aí está. Mima. Ainda lle falta aceite, eh? Aí vai. Que maravilla. Queda super chula, xa verás. E o aceite valo sacando das améndoas e valo metendo aí, non? Sí. Claro. Oi, che Margarita, ti que che parece? Isto que estás, o cuscús que está facendo ela. Genial, genial. Sí? Sí. Que crees que vai estar bo? Vai estar bo, vai estar moi rico, Xo das por suposto, non? Bueno. E o de Xulio? O de Xulio tamén está collendo moi boa forma, Ah, sí. Quen vai mellor? vai estar ben. Quen vai millor? Quen vai millor? Irán por igualados, non? Bueno, a ver. Eu creo. Hai un que é máis bajo que outro, non vou dicir que é. Claro. Pero... Ben, sí. buah, mira, A ver, que ben, que ben. Hola. Bueno. Parece un yogur ou un yogur grego, Riquísimo. algo así, non? Isto, por exemplo, se eres alérxico ao ovo, pois mira, é unha forma de facer un acompañamento tamén pos Que langostinos. chulo, Vale. que chulo. E iso Falta podese probar así ou tens que rematar? Vou no rematar. Faltalle Vale. un chisquiño de limón. A min gusta moito o limón nestas salsas. Así, un poquinho de limón. Bueno. Aí. Ah, E un poquinho de aceite de oliva. hai unha chamada. Aí vai. Vou ir con Xulio porque a chamada é Feito. para Xulio. Vou ir con Xulio. A ver. Hola, Aya de Paderne, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben. Moi ben. Mira, hola, unha coustita, es que seguir traballando, non? Non, eu estou Estás ben, estás esperando ben. que se faga o bacallao. Ah, vale. Hola, Aya, ti eres de coliflor, non eres? Eres de bacallao? Bueno, máis de coliflor que de bacallao. Ah, non che gusta o bacallao? Non é que non me guste, Ah, bueno. pero hai outras cousas que me gustan máis. Vale. Sabes que ao mellor este, o de hoxe, o que estamos facendo, sí que che gusta. Claro, que queda moi suaviño. Seguro. Está suaviño, está máis rico e, ademais, leva unha cousa a maior este bacallao. Por 50 euros, quen fai crema de coliflor para acompañar o seu bacallao? Xulio Mato. Xulio Mato. Esta é pregunta extra xa, para aprobar xa para a matrícula de honra. De onde é Xulio Mato? Ah, é da zona pa baixo. De pa baixo? De pa baixo. Po centro. De si... A ver, da zona de Silleda. Silleda, moi ben. Bueno, Laia, mándoche un bico enormísimo, además dos 50 euros, vente un día polo programa, vale? Moi ben, pois aí estarei. Vente cando queires, un bico enorme. É un bico para a xente de Outro Paderne. para vos. Chao. Veña, chao. Xulio, como vas? Moi ben. Este xa. Aí está. Hai que marchar. Hai que ir xunto a Begoña. Veña, Begoña. Vamos a abrir aí. Ves, pois este hora xa ten o tempo perfecto. Hola. Tuvo 6 minutos. E 6 agora... minutos clavaos, eh? Clavaos. 6 minutos de programa. Hoxe non fixemos máis de televisión. E agora, ca salsiña esta que fixemos, o que vamos facer é botarlle por encima para facer un gratén. Sabes que... Tira un poquinho a limón. Sí. E o bacallao tamén. E agora, facemos la super navideña. Mira que bonita. Bueno. Queda moi guai. Así. Ala, que guai, E que agora bonito. vamos a facer
E agora que vas Ahora facer vamos a con meter isto? outro pouquiño no forno, que lle faltarían 2 minutiños. 2 minutiños no forno. E listo, sí. Tempo en temperatura, ten que ser calor Pois residual uns ou 180 non? grados, 180. máis ou menos. 180 graus. 2 minutiños, listo. 2 minutos, 180 graus. E, mentras tanto, vamos con Xulio Mato. Claro. Xulio Mato. Aquí estou, mira. Que? Xa Begoña quitei o- vai na llama, ti xa vas quitei un o pouco bacallau. máis. No, Eu mira. vexo moi tranquilo, non digo No, nada. estou tranquilo porque tiene que esperar que se fixera o bacalao. Mira como lamina. Hola. Mira que láminas. Mira, que está fixados cocido que en aceite. qué maravilla. Pero está, mira, como brilla, que brillo, Sí, sí. jugosiño. Está Sí, sí. espectacular, está como ten que estar. Está como ten que estar. Como ten que estar. Ti crees que o de Begoña está como o teu? Non sei, faltanlle 2 minutiños, polo menos. Bueno, mira, entón agora. Vale, entón, con ese reposar aceite un que poquinho de fas? aceite e agora vou quitar o aceite sobrante con cuidado que non me caia a maioría da gelatina que queda aí no fondo. A xelatina é iso que queda aquí, a xente, a ver se o ven a xente na casa, a xelatina queda no fondo do cazo. Está aí, ves? Aí está. Vamos, Aí a ver se está. ya mostramos Sí, a sí. xente. Espera, aquí, Sí, que aquí. vámola a aquí. sacar ahora de aí. Mira, vamos aquí. Pide pa aquí. Mira. Eso do fondo, eso que vedes do fondo é a xelatina, vale? E con É eso vamos a facer o importante pil-pil. mantela. Importante mantela. A ver, Sabes mira, por que se chama pil-pil? Espera, que vamos a quitar esta, amigo, esta espiña que ten Por que aquí. se chama pil-pil? Polo sonido que fai. Que son fai? O son, o pil-pil. Aceite o allo, cando ferve o allo, fai pil, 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 pil. Estás seguro de que fai pil? Fai, Ah, entón non fai pil. pero non se pode decir bacallao Por que non? porque hai que poñerlle un nombre. Entón, dixía de sacaron pil. Claro. Vale. Bueno, Bueno, mira, e ahora vamos este a ten dar. un problema, o pil ten un problema, non? Que é difícil que ligue, a moita xente costalle que ligue, pero entón, se lle damos lume e nos xelamos cun coador, xa vas a ver como liga enseguida. Vale. O pil-pil é a gelatina, o propio jugo que solta o bacallao, o aceite e o allo. E a guindilla que lle aporta o sabor. Sabes que estaría Pero ahora, se chulísimo? lle vamos dando un poquinho así... Sabes que estaría chulo? O sea, sería maravilloso, estaría super chulo. Que? Que non che ligase. No, liga, hombre. Non vai ligar. Ah, vale, Ves? darlle volta, Xa vai darlle moito ligando, lume e darlle moito voltas. lume e mira como espesa. Ni máis, sí que espesa. Sí. Esta é unha salsa riquísima. Isto podemos utilizar simplemente esta salsa para facer un bacallao, Sí, Non fai falta. En este caso vai ser unha salsiña para napar esas lascas que vamos sacar. Mira, xa retiramos o lume. Xa ligou. Xa está ligado, ves? Pero liga, o sea, se o faz é super rápido. É Se o sabes superrápido. facer, se non te pasas, non? No, non te pasas. El pídeche máis auga, máis aceite. Vale. Ves, neste caso ten un poquinho de aceite alrededor, vámoslo ligar ben. E queda coa textura casi dunha lactonesa, como que fai. Bueno, que maravilla, Aí Aí temos está. ese Aí pil de Xulio, creo que non che queda moito xa que facer. No, vou empezar a emplatar. Pois veña, vai empezando a empratar e eu, mentras tanto, vou con Begoña. Fala, Eu Begoña. quero un pouco de pimentón que ten el ali. Queres de pimentón? Sí, a ver se mo deixa. Pero tens que pedir, por favor. Docho, pero con Pídello, volta. por favor. Por favor. Con volta, Aí está. con volta, Por favor, Julio, déjame pimentón. Vale. Moi E ben. botamos un poquinho de pimentón aquí e vamos a terminar cun poquinho de aceite de oliva virxe. Bueno, esta é como unha especie de cuscús, non? Sí. Hai que recordar á xente que é como unha especie de cuscús. Sí. Vale. Coliflor rallada. Vale. Moi faciliño, viña, faise rápido. Sí, rélala super fácil, super Simplemente sinxelo. puxen un pouco de aceite, un pouco de allo, deixei dourar os allos, Vale. puxen a coliflor rallada e engadín un poquinho de pimentón e un poquinho de sal. Moi ben, pois mentras tanto vamos falar co público, que hai que falar tamén co público da Moi Voltas ben. co Prato, a ver que nos contan no día de hoxe. A ver que di primeiramente Margarita, que é a nosa convidada. Ol, fixadevos no público. Fixadevos no público, Ben de Nadal o público, Así dá gusto. Dámoslle un aplauso, home, que o merece un aplauso, home. A ver, Margarita, Dime. Cóntame, porque eu agora A sí ver. que estaba un pouco como a ti, porque ti estabas como dicindo, que ten todo un aspecto maravilloso. Pois claro. E agora eu que estou vendo aí tamén, Claro. Sí. Esto sigue con cada plato con unha boa... É moi de Nadal, Moito. Sí. Bacallao, moitísimo de Nadal, con coliflor, con repolo tamén, como comentaban. Que che parece o pil-pil que está facendo Xulio? Ten que estar moi rico. Sí, eso. gústache a ti? Sí. Verdad que nunca probei, Nunca o probaches? Pois hoxe valo probar. Pois sí. Bueno, que maravilla, é o Nunca cuscús de probei. Begoña. Eu alucinei cando relou a... Sí, Bueno, estaba ali está soando o forno, pero é que non estou para todo, non podo facer de Claro. todo. Un aplauso ao público que temos hoxe connosco na Voltas co Prato, que son maravillosos e maravillosas. Vamos, Begoña. Veña, eran todos marros laureles. Vamos para lá. Saca, veña. Aí está. ¡Hala! Que Mira que maravilla. bonito queda. Que chulo, queda como solidificou, non a salsa, queda Claro, como un sí, pouco máis queda como un sólida. gratén. Xa. Pero sí. bueno, un gratén un poquinho máis sano.
Oiches, que... A ver... Buah, que maravilla. Cheira guai, Mira, que froito seco lle botaches ti ao teu bacallau? Son a pregunta. Améndoa. Home, non sei. Que lle botaches? Améndoas. Como? Améndoas. Pregunta de concurso. Que froito seco leva o bacallau de Begoña? Améndoas. 50 euros. Podedes comezar a chamar ao teléfono da Voltas co Prato e levar 50 euriños para casa que veñen moi ben para comprar, como dicíamos, o bacallau, o coliflor, o que queirades. Mira, ahora vamos deitar o bacalao encima desta cama. Ah, faz un... Entón fas fago como unha cama de coliflor. Claro, unha Tras. camiña. E porlle en E riba. agora ponlle encima o bacalao. Non me quero queimar, voulle botar a mau. Ala. E aí queda. Bueno. Begoña bonita. Vázquez, un aplauso para ela. Donde saiu esta muller? De Ríos. De Ríos, Sí, é da trepa. Era trepa. Sí. Hai talento na trepa, Moito En Ríos. talento. Somos poucos, pero... Sodes vos. poucos, pero Sí. maravillosos. Vamos ver o de... Xulio. Mira, eu xa teño a cremiña de coliflor e as lasquiñas de bacallau. Moi chulo, Hombre, Moi claro. chulo. E agora, mira, ves? Desligóusenos, volvémoslo a ligar. Volves dar voltas, non? En caso de que se desligue, importante para a xente da casa, non? Volvemos a dar Caso de que se voltas. desligue, mira, dámoslle Un pouco de lume. a tope, Ajá. Vale, te rascallete aí, a ver se dá. perfecto. Aí vai. Aí está. Veña, vamos a ir levantando a convidada. Margarita, por favor, levántate, camiña cara a nós, que chegou o momento de probar. Non voltas co prato. Ponte ali ao fondo da Así, árbore de Nadal, que é moi ben. o sitio de probar. Moi ben, moi ben. Mira. Ahora que doulle voltas, meu. Bueno. Xa está, Xa está. Que Seguro. rico, que rico. Eu ligo aquí, se hai que ligar, ligo, Sí, liga aí. Se hai que ligar, todo se xe por ligar. Amén. Veña, en plan, E agora, está rematado. sí, está rematado. Voy a botar un poquinho de pipil por riba, non é? Perfecto. Crema de coliflor, pil, bacallao, bueno, todo Mira, isto. mira que salsina, Mima, que maravilla. Xulio, tens que apurar, Estou. Estás nervioso, non? No. Vamos a dar o aplauso da presión a Xulio. O aplauso da presión. Veña. Vamos alá, Margarita, tens que probar os dous platazos que temos hoxe, Pois a verdad... Vaya platos. Escolliches tamén boa receita, Sí. Veña, vai probando que nós temos que repartir cartiños, que nos Moi encanta. ben. Aí está. A ver con quen falamos. Eu creo... Escoita. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Pode ser que ti sexas de Silleda? Sí, Andrea de Silleda! Andrea de Silleda, Coñece? Home, así por nome non. No. no, de vista. De vista. Bueno, pois Andrea de Silleda por 50 euros, que froito seco leva o bacallao de Begoña? Amendoas. 50 euriños, que marchen para Silleda. Moitísimas gracias. E eche dicir que chos levaba a Xulio, pero non os deixes aí. Non Non os deixes aí. Non te fíes. Vale, veña. Vente un día por aquí, xa podes... Eso sí, ves, podes vir con Xulio, traes a receita e todos encantados. Vale. Veña, Andrea, un bico gigantesco. Gracias Veña, por un chamar. bico. Chao. Nada, chao. Uf, dade máis maus. Rapaces, estou orgulloso. No, ti estabas ben aí, ti estabas ben aí. Non te poñas nerviosa, Margarita, non te poñas nerviosa. Ben, no, relajada aquí. Bueno, chegou o momento de verdade, Margarita. Eu estou moi orgulloso dos cociñeiros porque a verdade é que as dúas receitas Están... son moi bonitas. Sí, Non sei como saberán, diralo ti agora, Están... pero... Bueno, están as dúas moi ricas. Pois. Moi ricas as dúas. Margarita, quen gaña Entonces, o a pues, quen voltas co gaña? prato do día de hoxe? Pois entonces gañará Begoña. Begoña! Chegar en Cher! Moi ben. Bueno, gustouche entón, non? Gustoume. Sí. Gustaronme moito as dúas. As dúas Pasáchelo receitas. Moi ben. Nos encantadísimos Moi de ben. que veñas e que trae receitas de Nadal, que ao final encantanos as receitas de Nadal a todos, non? Pois sí, a verdad que son moi ricas, moi apetitosas. Pois moitas gracias. E bueno, Moitas reciñas a gracias. vos tamén. Gracias. Señoras, señores, nos marchamos. Mañá hai máis quen anda aí, hai máis a voltas co prato, quedan coa actualidade de Hora Galega. Chao, ata mañá.